Celebramos o Entroido no CEIP Vilaverde. Hola, un ano máis estou aquí, no CEIP Vilaverde, para celebrar o Entroido. Mais nesta ocasión ando algo amolado, porque non podemos celebralo coma sempre, coma é tradicional. Está sendo diferente, pero entretido e divertido. Teño a toda a rapazada, profes e demais, enleadas e enleados toda a semana cos meus mandados, pedinlles que o luns trouxesen un ollo pintado. O martes, algo na cabeza. O mércores, unha peza de roupa do revés. O xoves, zapatos diferentes. E o venres todo xunto. Este ano inspirámonos no cambio climático para esta celebración. Todo o colexio realiza accións de coidado para o planeta e ten en conta os tres R's para confeccionar o disfrace: reducir, reciclar e reutilizar. Cada aula agasalloume cunha pluma. Nela escribiron unha oración, un eslogan, unha petición para evitar o deterioro da nosa casa a Terra. Salvemos ao planeta. Se cortas unha árbore, planta unha nova. Tomar xeado sen culler, usar bicicleta e aproveitar ben a auga. Reciclar entre todos e todas para axudar ao planeta. Usemos enerxías limpas. A mellor festa é coidar a natureza. Non podemos talar tantas árbores. Coller menos o coche e máis andar a pé e en bicicleta. Coidar os ríos e mares. Contra o CO2, PO2, pensa en verde. Non contaminemos a terra, coches non, bicis si, nada de fume. Coidemos o planeta. Todas e todos xuntos cambiaremos o mundo. Coidemos a terra para ter máis paz. Se o cambio non cambia, cambiaremos nós. Gañaremos a nosa terra con colaboración para unir a nosa nación. Se o cambio climático queres evitar, tes que colaborar. Enerxías renovables usar. Lixo ao chan non tirar. Auga e luz aforrar. Deste xeito, o teu sorriso non perderás. Un héroe serás. Deixemos de contaminar, senón coa terra imos acabar. Cando reciclamos, ao noso planeta salvamos. Se a terra queres coidar, non debes contaminar. Parando a tala, salvarás ao koala dunha vida moi mala. Mirade que maravilla! Que guapo estou coas plumas! Agora si que estou riquiño. O venres, último día de festa no cole, gozaremos primeiro dunha deliciosa merenda con pratos e doces típicos do Entroido, bocadillos de grelos, empanada de lacón, orellas, filloas e flores a cachón. Amenizada coa música adecuada, claro. Despois, veremos e escoitaremos o xuizo ao galo. Si, o meu xuizo. Xa sabedes que o Entroido é unha festa de renovación, que hai que botar fóra todo o malo que pasou dende o entroido pasado. Así que hai que culpar a alguén do malo e xulgalo. E coma todos os anos, ese alguén son eu, o galo vilaverdiño. O alumnado de quinto preparou as coplas do xuizo e din moitas veces: "Culpámoste, Vilaverdiño". Culpámoste, Vilaverdiño, por traer o coronavirus. Temos o planeta infectado. Lévate xa este virus. Culpámoste, Vilaverdiño, do que estamos a vivir, unha terrible pandemia que só nos fai sufrir. Culpámoste, Vilaverdiño, de non ter patios cubertos, para que os de quinto e sexto nos manteñamos espertos. Culpámoste, Vilaverdiño, por termos tantas obligacións, aínda así podemos con elas porque somos uns campións. Culpámoste, Vilaverdiño, por tanta contaminación. Está matando a nosa terriña e entristécenos un montón. Culpámoste, Vilaverdiño, por destruír a capa de ozono. Como sigas así, cambiarémoste por un mono. Culpámoste, Vilaverdiño, polas apariencias que a xente xulga con tanta frecuencia. Culpámoste, Vilaverdiño, de non ser máis solidarios. Se non melloramos, acabaremos parecendo corsarios. Culpámoste, Vilaverdiño, por non nos poder dar apertas. Como isto dure moito, as almas van quedar desertas. Culpámoste, Vilaverdiño, por non poder ir a Marín. Con isto do coronavirus non podemos sacar o chimpín. Culpámoste, Vilaverdiño, por pechar tantas tendas e por iso agora ti pagarás a falta de vendas. Culpámoste, Vilaverdiño, por non haber moito traballo. Se non nos solucionamos, acabaremos vivindo debaixo dun carballo. Culpámoste, Vilaverdiño, por traernos a este mundo un virus sin sentidiño que afastounos dos nosos queridiños. Vilaverdiño, tes a culpa por tanta hospitalización. Neste ano de covid tes que ter máis compaixón. Vilaverdiño, culpámoste a ti de que haxa tanto machismo, porque para un mellor mundo requires apoiar o feminismo. Vilaverdiño, tes ti a culpa de que chegara aquí o bichiño, cando a culpa é de todos por andar sen sentidiño. Culpámoste, Vilaverdiño, pola máscara ter que usar, moitos cartos que gastar e a nosa cara non poder ensinar. No mundo pasan moitas cousas, Vilaverdiño non sabe remedialo, que pase todo pronto para que poidamos superalo. Culpámoste, Vilaverdiño, por estar en filas de cores e non poder xuntarnos como nos cursos anteriores. Culpámoste, Vilaverdiño, do peche da hostalaría. A xente está enfadada, quere recuperar a alegría. Culpámoste, Vilaverdiño, por deixarnos sen festas. Peregrina, Entroido e ata San Martiño. Non salvamos ningunha destas. Culpámoste, Vilaverdiño, por tantas obras na cidade. Se esto sigue así, imos marchar para Cotobade. Normalmente dítase sentenza cando rematan de xulgarme. Eu non me defendo, porque a sentenza sempre é queimar ao galo para que renaza novo ao ano seguinte. E a min gústame moito estar quentiño. Este ano será virtual e así volverei a Mascotilandia. O alumnado de terceiro e cuarto recolleu as miñas últimas vontades, que son sempre moi simpáticas. Deixo unha das miñas plumas a primeiro, as máis fermosas do mundo enteiro. Deixo un picotazo ao bugallo porque é unha sustancia de refugallo. Deixo o meu caderno ao alumnado de primeiro para que estén debuxando todo o ano enteiro. Deixo a miña paz á clase de terceiro B para que se porten moi ben. Deixo o meu peteiro para que fale menos o alumnado de terceiro. Deixo o meu corazón á directora porque é moi boa. Déixolle o meu peteiro ao alumnado de primeiro para que acabe o coronavirus e que os hospitais queden baleiros. Ás profesoras de cuarto déixolle as miñas patas para que corran moito e que reciclen as latas. Déixolle a todo o cole a miña felicidade para que disfruten todos da súa amizade. Alumnado de cuarto A, déixolle as miñas ás para que aprendan a voar e voen cara ao máis alá. Ás alumnas de cuarto déixolle a miña crista para que se acorden de min cando a mestra pase lista. Déixolles as miñas costas a todo o alumnado de cuarto para que se senten ben e no fisio non gasten os cartos. Aos profesores do Vilaverde déixolles a miña cresta para que cando poidan fagan unha festa. Deixo o meu caderno aos de terceiro. Para que ilustren o mundo enteiro. O alumnado de sexto é o que me acompaña cando me despido. Cántame as ladaíñas que compón. Esta vez Vilaverdiño, vaste librar, amiguiño, non venderemos orellas, nin filloas hai que leña, o galo non queimaremos, mais moi ben o pasaremos, e cos restos dos mandados nos iremos disfrazados. O galo Vilaverdiño ten que coidarse un poquiño, a ver se o próximo curso celebrámoslo a gusto. Ua! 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 O testamento do galo non se sabe se deixalo, mais polo menos os sextos darannos uns agasallos. Meu pobre Vilaverdiño, esquécete xa da festa, pois por culpa do bichiño non che hai rifas nin berzas. Este curso está agafado e por iso o salvamos. Cantaremos ladaíñas e agardaremos ao ano. Ua! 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 Ai, galo Vilaverdiño, xa non morrerás queimado. Míralle o lado bonito, pois xa non contaminamos. Este curso está chafado, para os pais está mallado, único para os de sexto, que teñen menos traballos. O galo Vilaverdiño só vén unha vez ao ano, e por culpa da COVID non poderemos queimalo. Ua! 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 O venres, ao final da mañá, cumprirás a sentenza. Volverei a Mascotilandia e regresarei o próximo ano con algunha que outra novidade para a celebración. Feliz e divertido entroido para todas e todos.